Ola, neste vídeo comezamos a sección de cuestionarios, tamén coñecidos como exames, e na tradución ao galego do Moodle chamado probas. Imos a dar un repaso a todos os tipos de preguntas que temos na nosa aula virtual. A primeira sería a de verdadeiro ou falso. En resposta a unha pregunta, que pode incluir unha imaxe, o alumno elixe entre dúas opcións, verdadeiro ou falso. Vemos unha pregunta, o alexómetro é un reloj comparador de interiores, verdadeiro ou falso. Pois, según marcamos, o problema que temos neste tipo de preguntas é que temos o 50% de probabilidades, por tanto, eu desaconsello utilizar este tipo de preguntas. A pregunta de escolla múltiple é unha pregunta na que podemos crear respostas únicas, preguntas con respostas múltiples, incluir imaxes, sons, multimedia e nas opcións das respostas podemos ponderar cada resposta individualmente. É o tipo de pregunta máis utilizada na aula virtual pola súa versatilidade. Podemos ver que se pode seleccionar unha ou dúas, depende de como estea configurada a pregunta. Neste caso, se poden seleccionar varias. Pregunta numérica. Desde a perspectiva do estudante, unha pregunta numérica parécese moito a unha pregunta de resposta curta, onde inserirán un texto. A única diferencia é que neste tipo de respostas hai que meter un número. Neste tipo de preguntas pódese incluir unha tolerancia na resposta. A pregunta simple calculada ofrece unha maneira de crear preguntas numéricas individuais, cuxa resposta é o resultado dunha fórmula numérica que contén valores numéricos variables mediante o uso de comodíns, por exemplo, x, y, palabras, que serán sustituídos por valores aleatorios. Cada vez que o alumnado entre outra vez na pregunta, aparecerán cantidades diferentes. As preguntas calculadas simples ofrecen as características máis usuais das preguntas calculadas e ten un interface para a súa creación bastante sinxela. A pregunta calculada é como anterior, pero ten unha interface máis complexa e nos permite facer moitos maiores cálculos. Tamén podemos usar comodíns, de forma que en cada pregunta os valores sean diferentes. Podemos poñer valores enteiros, decimais, utilizar unha simple fórmula ou poñer ecuacións, fórmulas trigonométricas, infinidade de fórmulas matemáticas. A resposta curta é unha pregunta que pode incluir imaxe. O alumno escribe unha palabra ou frase, poden haber varias respostas correctas posibles con diferentes puntuacións. As respostas poden ou non ter importancia con mayúsculas e minúsculas. Neste exemplo, vemos que o profesor ou profesora incluíu a frase de non utilices mayúsculas e deixa un só espazo entre palabras, para que despois ao facer a comparación sexa correcta. O tipo de pregunta seleccionar as palabras que faltan, os estudiantes seleccionan unha palabra ou frase que falta dun menú despregable. Os ítems pódense agruparse e usarse en máis dunha ocasión. Pois vemos que podemos despregar e seleccionar a palabra ou frase que queremos. A pregunta coincidentes, que é emparellar, proporciona unha lista de subpreguntas xunto cunha lista de respostas. O alumno debe de relacionar, emparellar a resposta correcta para cada pregunta. Indica o tipo de frase, bastante tarde se nos abrirá un despregable para seleccionar e relacionar. A pregunta tipo ensaio permítelle aos estudiantes escribir abertamente acerca dun asunto en particular e debe de cualificarse de forma manual. Isto é o máis importante, non as corrixe de forma automática. É posible que un profesor ou profesora faga unha plantilla para que o alumnado a empregue como guía para contestar a pregunta e así facilitarlle a súa resposta. Ademais, tamén nos facilitará a corrección.
A plantilla será reproducida dentro do editor de texto cando vayan a escribir e comecen a pregunta. Neste exemplo, vemos que temos o enunciado dunha pregunta con varios apartados e o alumno deberá contestar. E temos un cuadro de texto bastante amplo para contestar. Arrastrar e soltar sobre a imaxe, os estudiantes fan a selección ou arrastrar o texto, imaxes ou ambas cousas cara a caixas predefinidas que temos nunha imaxe de fondo. Os ítems, ademais, poden agruparse. Por exemplo, collemos a palabra e levamos a donde lle corresponde. Podemos facer tamén con outro tipo de imaxes, o a que hai que ter conta sempre é definir ben onde van os cadrados para non despistar o alumnado. Outro tipo pois sería con a imaxe máis pequerrecha e outro así tamén pois tipo de música. Arrastrar e soltar sobre texto ven sendo similar á anterior e neste caso o que tenemos que coller un texto e soltalo onde corresponda. Por último, as respostas incorporadas close. Estas son preguntas moi flexibles que consisten en un párrafo de texto en formato de Moodle que ten varias respostas incrustadas dentro del, con opción múltiple, resposta curta e resposta numérica. O único problema e gran problema deste tipo de preguntas é que o alumnado, se consulta o código HTML da páxina, verá ali escritas as respostas, xa que son un tipo de respostas en código HTML que incrusta a resposta. Con isto, tedes unha visión bastante xeral de todas as preguntas que se poden realizar nas probas.